O Bottlenose Dolphin Research é un instituto de conservación e estudo da diversidade mariña situado no Grove. Os traballos do centro están encamiñados a investigar e coidar os seres mariños das augas galegas. Unha desas investigacións lévanse a cabo en colaboración co Ministerio de Interior e céntrase no regreso das baleas azuis ás nosas costas. Esta leve recuperación está dando unha imaxe evidentemente de optimismo xa non só a nivel nacional, a nivel español, sino que tamén evidentemente a balea azul é unha especie emblemática a nivel internacional en nos nosos océanos. Levamos xa co proxecto Balenatur, que é o nome específico, este xa é o segundo ano que estamos levando a cabo coa cooperación do Miteco. Está permitendo obter unha información moi valiosa sobre o regreso do animal máis grande do planeta nas nosas augas. O proxecto recolle como cada ano máis exemplares desta especie se achegan ás costas galegas. A principal teoría que baralla o centro é a fin da caza de baleas. Deixáronse de cazar as baleas e, evidentemente, cando deixamos de matar os animais que veñen, as poucas individuos que quedaron daquelas xeracións comezaron a ter os pequenos, e agora estamos vendo unha leve recuperación de regreso destes animais a estas augas. Son exemplares xoves, polo tanto estamos baraxando esta hipótese. O proxecto puxo hoxe fin ao seu cuarto ano de investigación, o segundo coa colaboración do Miteco. Dende o Ministerio destacan a labor deste centro formado na súa maioría por mozas e mozos que realizan as súas teses de máster e doutoramento. Pareceme un traballo extraordinario, sobre todo un traballo moi descoñecido, non? Moi descoñecido que eu creo que hai que visibilizar. Eu estou aquí en gran medida por eso, porque queremos visibilizar o traballo deste centro, saber ademais que proxectos de investigación de futuro poden plantexar de cara a estas dúas novas convocatorias que plantexanse cos fondos Next Generation. Aproveitando a visita, ambas entidades traballaron en posibles proxectos futuros a través das axudas europeas que xestiona o Miteco. Dende o centro sinalan como un campo a investigar a xestión das áreas mariñas da costa galega.